de mestra coa de escritora. Cal das dúas lle gustou máis? Cada unha no seu momento. É dicir, o de escribir é de toda a vida. Desde pequeniña sempre me gustou escribir, pero sabía moi ben que non era doado vivir da escrita neste país. E por iso, como vocacionalmente, eu non era mestra. En principio, a mí non me apetecía nada ser mestra. Por unha serie de circunstancias, pois, atopeime dando clases. E entón, por coherencia persoal, por honradez persoal, tratei de facelo o mellor que podía. E ao final, encantoume, gustoume moito. Hai algunha obra que tivera alguna influencia importante na súa adolescencia e xuventude? Supoño que todas, porque eu lía moitísimo. E é curioso, porque sendo unha pequena moi activa, que me encantaba andar a cabalo, andar en moto, subir as árboles, etc., sempre sentía a necesidade de ler, e lía absolutamente de todo. Entón, podo dicir, houve obras que me gustaron moitísimo, pero que influiu en min, supoño que todo. Dos libros que escribiu, que foi o que máis lle gustou? Dos libros, non sei, é como unha mãe que pregunten cal fillo é máis guapo, non? Podo ter idea de cal é máis guapo, pero quero lles un pouco. O mellor, cal máis alegrías me deu, pois mira, Confusión con morte de María Banteira, e o de Xoel tamén, de feito, pois, estou acudindo a moitísimos centros, xa vai para 3 anos, e digamos que é un libro que non para de me dar alegrías, que se move. En Xoel aprendeu a voar aparecen temas como a corrupción urbanística ou a violencia machista. E tamén hai unha crítica á educación dos nenos e nenas aos que se lles deixa xogar demasiado tempo cos videoxogos ou co ordenador. Considera que son algúns problemas da sociedade actual? Efectivamente, por iso, pois, polo que tratei neste libro. A corrupción urbanística, mira, ainda agora mesmo, non sei se foi por corrupción urbanística, foi máis ben por latrocinio, non sei de que tipo. Acabo de escoitar na radio que condenaron a Jaume Matas a 6 anos de cadea. Poñenlle unha multa de 6.000 euros. E roubou moitísimos millóns de euros. É dicir, parece que a corrupción é algo normal e non podemos verlo como algo normal. Estamos todos os días, mira, agora mesmo en Lugo, polo visto, dicía o alcalde hoxe que Lugo non era Sodoma, Gomorra e Sicilia. Sodoma e Gomorra, sabedes que son dúas cidades bíblicas que parece que teñen unha especial corrupción, e Sicilia é onde funciona a mafia, non? Entón, a veces pola inmoralidade de uns poucos parece que poñemos en cuarentena ou en dúbida toda unha cidade, non é así. Quero dicir que todo o que sexa chamar a atención sobre a corrupción no sentido de que pode haber outro mundo no que a xente sexa honrada, pois é interesante. Que outros temas van aparecer nas súas obras? Pois máis ou menos, o mellor da corrupción non é que saia continuamente, pero a igualdade de xéneros entre os dous sexos, como digamos chamar, pois é un tema recorrente. A problemática das mulleres que elixen ser independentes, e desde o momento que elixen ser independentes xa se dubida delas, non? Xa se cuestiona a súa honradez ou un montón de cousas. Que máis temas? Non sei. A min gústame ofrecer mundos dentro de todo isto que sexan mundos, digamos, inocentes. A mí non me... veredesme poucas veces escribindo sobre crimes e cousas dese tipo. Gústame máis ofrecer mundos máis amables para que sexan así. E dentro dese tema de mulleres, eso, en Xoel aprendeu a voar, os personaxes femeninos das obras son máis maduros e máis complexos que os masculinos? É que eu estou convencida de que sabes que hai unha especie de chiste que dicen que é o máis bonito dos homens, e din que son como a nenos. Ou, non, que é o peor dos homens, e dice que toda a vida son como a nenos. É que é o mellor, dice, é o mesmo. Eu creo que, en principio, hai moita máis madurez nas mulleres. Non que complexes, que tamén a veces parece que maltratamos os homens e non é iso. Pero como que creo que madurar unha nena de 14 anos e un neno de 14 anos, por regra xeral, porque as excepcións existen e o coñezas, é máis madura unha nena. Entonces, que se vostede unha muller feminista? Pois claro que me considero feminista, e deixarei de ser feminista
cando as mulleres e os homens sexan non só de dereito, que de dereito xa o somos, senón de feito, iguais que os homens, en dereitos, iguais pero diferentes, porque dicir somos iguais, non somos iguais afortunadamente, porque senón o mundo estaría mal, é mellor que haxa diferencias, non? Pero temos os mesmos dereitos. Entón eu deixarei de ser feminista cando eses dereitos que na teoría e na lei están recoñecidos se exerzan de feito, pero non serei eu libre como muller mentre sexa unha muller no mundo que está escravizada. Entón, a mellor, nesta sociedade, menos, ainda moito, pero hai sociedades onde as mulleres son pouco menos que obxetos ou animaliños. Vostedes empezou a escribir en castelán. Por que razón se dedicou despois a escribir en galego? Porque sempre digo que tuve moitos anos vivindo nunha casa alugada, tendo unha casa propia. Cando me decatei diso, dixen, vou facer a mudanza. Teño unha casa propia que non é peor que a outra, vou para a miña. Así de simple. Parecerá vos así que unha historia que me busco eu para explicar ou non é certo, porque eu teño facilidade para publicar en castelán, pero, mirade, representando o teatro cos rapaces do Colexio de Castro de Rei, escollín unha peza en castelán, hasta me parece que escribira eu, sí que escribira eu. Resultoume tan ridículo ver aos pequenos co acento que temos, eso que non sabes e tal, así, con ese acento, isto é ridículo. Entón, eso que é unha tontería, ao fin e ao cabo, porque temos o acento que temos, é lógico que eu teña, se falo castelán, teña acento galego porque son galega, pero eso foi como un indicio de que algo non se axustaba á realidade, e a partir de aí foi cando decidí facer esa mudanza. E foi, como todas as mudanzas de casa, custa moito traballo. Eu digo, vou que me deben de cambiar unhas 8 veces de casa, por circunstancias, e dá moitísimo traballo, sobre todo se tens moitos libros, xa non digamos. Pero despois, cando estás na casa nova, e cando sabes que esa casa é túa, sinteste de maravilla. E a mí me pasa. E a vostede gustalle máis ler ou escribir? Ler porque me dá menos traballo. Escribir dá traballo, entón, eu prefiro ler. Decía Borges que ele estaba orgulloso dos libros que lera, máis que dos que escribira, xa dos que non foi Borges. Eu tamén casi estou máis orgullosa que dos que escribir non estou orgullosa, parece que todos son manifestamente mellorables, pero li moitísimos libros e pasei non moi ben lendo. E por que 3 razóns vostede lê? Razóns principais? Sí, pois mira, unha, porque a miña vida, como todas as vidas, ten unhas fronteiras, uns límites, e a única maneira de ampliar eses límites é lendo. Que ler é como se leváramos un telescopio para ver tudo o que hai alén, máis aló das nosas propias vidas. Esa sería unha razón. Outra, pois non sei, sempre digo moitas razóns para ler. Outra, que ler é moi para a saúde. Por que? Porque nos mantén a mente en funcionamento. Ahora, se queres dicir cal foi a primeira de todas, que me gustaba, que eu pasaba ben, pero pasaba ben porque cando lees un libro que se gusta, ou cando eu recordo de ir a ver unha película que me gustaba, é como que salía camiñando de outra maneira, como se fose outra persoa, con outras forzas, e con os libros que me gustan pasan o mesmo. Estou mirando todo o tempo para ti, que é que faz preguntas. Que consello lle daría a rapaces da nosa idade aos que lle gusta escribir? Pois que lean moito, e despois que non teñan o síndrome da letra impresa. Explico iso. Hai moita xente que pensa que ver o seu nome escrito en letra impresa e tal, que iso é importantísimo. Entón, apresúranse a publicar as cousas. Nos institutos, pois hai xornais escolares normalmente, e aí está ben publicar, pero hai moitas veces xente que se apresura demasiado en publicar, e despois ven os seus libros como pecados da xuventude, como cousas que fixeron mal cando eran novos. É dicir, non os publicarían, quererían ocultalos. Entón, que non se obsesionen por publicar. Entendades iso? Había unha señora que unha vez viu, contaba unha amiga miña, viu que viña no periódico, porque dera unha charla ou alguna cousa, e dice, ai, mira, este é un periódico.
Dicía, é que eu sei que só vou vir cando morre na esquela. Hai xente que ten esa obsesión de vir algo máis, iso é o de menos. Ler moito, escribir moito, tirar moitos papéis, agora xa non é moi ecolóxico o asunto, porque se pode escribir no ordenador e non hai que romper tantos papéis, non? Pero eliminar moitas cousas hasta que realmente expreses o que queres. E mirar sempre para arriba, para os que escribiron moi ben, non para baixo. E para vostede que ten máis vantaxes ou desvantaxes escribir en galego? Por que? É que eu non penso nas vantaxes nin nas desvantaxes, eu penso en que é a miña lingua, é que me escribo, é que na que mellor me podo expresar, é que é que me expresar a realidade na que eu vivo inmerso, mergulhado. Por eso, que inconvenientes ten, así falando? Pois mira, que por moitos lectores que meten un libro en galego, temos 2.700.000 habitantes, debe ser, non? Deses 2.700.000 habitantes hai que mirar canta xente lê. E xa nos asustaríamos de ver en proporción a pouca xente que lê. E logo, desa xente que lê, a xente que lê en galego. Entón, o mercado é máis pequeno. En cambio, o mercado en español é moito máis grande. E dirá, che tes moita máis competencia, sí, pero se escribes ben en... Quero dicir que terías máis ou menos as mesmas posibilidades. Porque, poño-vos un exemplo, un libro de poesía en español a veces sacan 500 exemplares, non sacan máis. Eu asustei unha vez que en Astorga era dali un poeta que se chamaba Leopoldo María Panero, que tamén tuvo fillos poetas, e agora mesmo hai un que está en un manicomio, pero é un gran poeta. Si, e mesmo se fixeron unha película coa vida desa familia. Este señor un día preguntando ali nunha librería, buscando un libro dele, e dixo, non, é que se fixe unha edición de 500 exemplares. Así me dixeron. Quero dicir que, e era un poeta boísimo, quero dicir que non se fan moitos máis libros en español, que a veces, en proporción, se venden tantos en galego, como refírome agora á poesía, que é un xénero que ten moitos menos lectores. Pero, efectivamente, un libro que tuvese un certo éxito, en castelán venderías moitísimos, iso que me... Os agradecemos moito a entrevista. Pois eu tamén estuve moi a gusto con vos, dá gusto topar xente nova así, que pensa, porque para preguntar hai que pensar. Claro, pois é un bon principio. Moitas grazas a vos.